senón tamén cualitativamente. Queremos que nos escollan das nosas singularidades. Sustentable para o A xente ven a tranquilizarse, a experimentar algo novo, a xantar mellor, a dormir mellor, a ver unha paisaxe distinta e moitas veces única. Ser referente no slope turismo é ser referente na tranquilidade do turismo, na tranquilidade dun destino tranquilo, de un destino cómodo, de un destino distinto, de un destino que é reclamado cada vez máis porque se asocia máis o turismo de calidade. Un destino tranquilo onde os visitantes non veñan a facer unha visita express cun orzamento moi axustado, senón que o que nos interesa é recalar con calma e gozar de todo o que podemos ofrecerlles. Un destino tranquilo que teña como imáns principais o noso patrimonio, a nosa historia, a nosa cultura e a nosa natureza. Un destino tranquilo que ofreza unha cociña única, cunhos viños excepcionais, e por iso é tan importante elaborar ese plan de enogastronomía de Galicia. Un destino tranquilo pensado para perdurar no tempo, co aceno posto na sustentabilidade do país. O nome propio da calidade turística. O turismo, un dos motores da nosa economía, quere reforzar a súa capacidade competitiva. O ano pasado recibimos case 5 millóns de turistas e preto de 300.000 peregrinos.